Pois estamos no Colexio do CP de Picota e imos falar sobre o traballo das nosas historias, que se trata en recoller historias dos avós e dos veciños que temos así máis vellos. Nos falamos un tempo así recollendo sobre cantigas, lendas, Santa Compaña, que facían antes os nosos antepassados. Hai historias da emigración, de xente que foi alá e recolleu historias. A verlo, vou gravar que o profesor de Vallejo quería facer un blog, así que as cantigas vellas. Pois recollemos por todas as parroquias que hai por aquí, por Mazaricos, por Vioxo, por Pino. As historias que nos contaban, pois son máis ou menos todas iguales, pero por cada zona contanos da súa maneira. Pois sou do meu cavalo branco, corrado de ouro e prata. Non te quero o teu cavalo, nem tampouco a tua prata. Sou soldado, vou para aí, non assisto por aqui. Preguntamos aos nosos veciños, aos nosos avós, que a miña avó sabe moitas. Unhas cuantas que Mazaricos ten tantas cousas que hai que collelas todas. Pereira que non ten peras, quen ha de ir arriba dela. Moza solteira sin honra, quen ha de casar con ela. Eu non é moito de bico, mulher. Non quero unha. Nos dos nosos avós gravámoslos con gravadoras ou cámaras de vídeo ou con móvil e despois redactamos. San Xoán de Mazaricos ten uns sapatiños blancos. San Pedro de Santa Baia ven ver aos días santos. As cantas son gallego, eu en castellano non sei. Pois unha vez que as traemos, se temos moitas, subímolas ao blog do Departamento de Galego e tamén as poñemos por escrito nunha revista porque pensamos que iso é importante para que quede na nosa memoria. Estamos orgullosos do noso falar e se quede por escrito moito mellor, para que o resto do mundo chame a atención e que os nosos descendentes o poden ver como falaban os seus pais, os seus avós, e como foi evolucionando unha mesma lingua nun mesmo concello. Pasamos o tempo a ler cos veciños, ca familia. A mí gustame que me conten así as cousas, eso gustame. Recordamos os vellos tempos, mas estamos intentando que non se olviden as cantigas dos vellos tempos. Eu creo que con estas historias saberemos o que máis cultura, é o que se facía antes, é para, como a diálogo te lo recordo. Por hoxe, ai Dios mío, tantas cousas como temos, pero non se poden meter todas. Tanta riqueza en Mazaricos. Ai, Ben falado. Hai que traballar moito para podelos ter. Carpe. Mas como sabes? Eu confesolles que dende a adolescencia teño un afecto especial pola xente de Mazaricos porque sempre me maravillou esa maneira de falar con ese tan suave, tan musical, tan antigo e que se conserva en tan poucos sitios de Galicia. Un ese que, ante certas consoantes, incluso o aspiran. Ninguén debería perder nunca a maneira de falar propia da súa terra, porque entendémonos todos e iso dalle moito colorido á nosa fala. Os rapaces da Picota en Mazaricos están recollendo a tradición oral e témolos que aplaudir, porque recollen un tesoro e ademais están pensando en poñela na rede, co que o que recollan vanlle dar difusión mundial. Pero hai un refrán que eu recollín unha vez en Mazaricos e que ven a conto este ano que o entroido sae en marzo. Din alí, entruido en marzo, fame ou mortaxo. Por unha vez, gustaríame que o refrán dos vellos non saíse certo. Agur.